Buster tamén sempre andan con leas. Mais toliños que os animaliños non hai. Deles baste enamorar son os animaliños. Alpendre 54. Procedía do ceo azul, a peor enfermidade que vin na miña vida. Comezou nas clases de cultivo. Notei unha preguiza moi grande. Curioso, porque era un tema fascinante. E por iso é moi importante que recordedes que hai que plantar sempre o millo a 30 centímetros de distancia. Algúnha pregunta? Mamá, cultivar é máis aburrido que zurcir calcetíns. Aí falaches, compañero. Xa me diredes cando zurcistes calcetíns bolos O seguinte, facer regos para a remolacha. Facer regos con moita marcha. Agora falaches, vos facedes regos e eu dou Por ya que ven marcha. ese baile raro? Queres parar? Eu sei unha morea de pasos. Andar para atrás, movimento de cadeira, baile regional. Meu, ainda lle vas sacar un ollo a alguén. Todo o mundo mirando para aquí e atendendo. Facer regos para a remolacha. Ai, por favor, necesito descansar da granxa e algo de marcha ao estilo da cidade. Luces de neón e baile. Xa non me acorda a última vez que fun de marcha. A logo a que estamos esperando. Imos aló. Alucinante! O alpendre ata parece outro. Oh, meu, que pasada. Ao final non é tan mala idea. E ademais así temos a oportunidade de podernos coñecer un pouquiño mellor, Xeri? Baixei algunhas cancións gratis de internet que son unha pasada. Veña, festa rachada. Colega, faime un favor, non bailes ao meu lado, vale? Vale, meu. Pero por qué? Festa máis festa! Era unha enfermidade que atacaba as amizades. Armaba balbordo. Perforaba os tímpanos. Como se chamaba? Consultei o meu doencionario. Por todos os ladróns de millo e a febre da discoteca. Ui! A lista de vítimas xa se inaugurara. Verdad, Fris? Oh, Drumster é moi trosma e tamén moi torpe. Ah, non foi nada. O alpendre 54 é un éxito. Está todo o mundo aquí. É xenial. Muller, non é un club de verdade se deixas entrar a todo o mundo. Por onde queda a pista de baile? Splat! Non, lamento, Splat, pero non están permitidos os pelos. O que? Sí, debíache dar vergonza, ademais. Señoritos da cidade, xa volverei. Guai! Agora sí que me sinto exclusiva. Sí, fai nos falta un gorila na porta para facelo aínda máis exclusivo. Alguén grande e estúpido. Rapazas, que pasada, Para min que lle estou collendo aquela este baile, A febre esténdese rápido. Meu, xa estás a pé? Que? Dougie! Arriba! Teño preparado un baile novo para esta noite. Sí! Meu, non vai ser unha noite como a noite pasada. Hoxe o club debía ter un tema. Sí, un tema acuático. Para esta noite, mola! Nos pensamos en elegancia extraterrestre. Eu o que vos digo é que foi unha noite de escándalo. A min os pezuños estánme matando. Normal, bailando como bailas. Bailo moi ben. Bailas igual con cabalo. Esta noite que? Dougie di que non vai ser unha noite como a noite pasada. Ai, non, pero se estivo moi Exacto, porque esta noite o club ten que ser aínda mellor. Empezou xa a preparación do alucine total. Sí, que Con ben! Dumpster na porta ninguén nos vai parar. Moi ben, o tema desta noite do Alpendre 54 é alucine. Que comece xa a preparación. Sí. Sí, eu teño que ir cepillar a Teño que barba. adelgazar un pouco. Eu prefería elegancia extraterrestre. Meu, eu pola noite quero bailar. Pero ser porteiro é unha gran responsabilidade. É como a ser porteiro de fútbol ou encargado do marcador. Non quero ser porteiro, quero participar no alucine total. Veña, amigo, unha noite só. E quedas ti durante unha hora? Claro, por que non?
A primeira vítima da febre da discoteca foi a verdade. O que a febre da discoteca ataca, ninguén está a salvo. Teño que pulir os cornos. Viste las miñas ferraduras de plataforma? Quen me colleu o lápis de ollos marrón profundo? Se alguén máis leva pulseiras, imos ter problemas. Morro coa gana de ir ao Alpendre 54 pola noite. Ei, gatiña, igual queres falar comigo. Miau! Xoias das mellores tendas. Que pasada! Son bonitas, Sen facer preguntas. O teu billete a calquera sitio exclusivo. Isto é fantástico! A contaminación xa case chegara ao 100%. O peor de todo era que os enfermos non tiñan nin idea. Bonitos cornos. Bonitas lentes. Alguén anda pasando moitos traballos. Estate molestando este pesado. Non penso poñer iso. Temos que estar en contacto para saber cando sustituirme. Teño unha idea. Esta noite botas uns cantos que non estean na onda e bailas con eles. Paréceche. Festa rachada! Lamento, é unha festa privada. O que? Pero ti sabes canto paguei polos pendentes que levo. Isto é humillante. Exixo falar co director agora mesmo. Ti és parvo, se non hai director. Mua, que son parvo. Aquí a única que está ridícula és ti. Ai, sí. E ti vas a un partido de tenis. A hora negra chegou cando os enfermos se volveron uns contra os outros. Tranquila, gatiña. Carlos vai no amañá. Mais che vale, teño que entrar nese sitio como sexa. Pilláchelo, Splat. Claro que o pilleino con exclusividade. Esqueceronlle os seus bens máis prezados. Dougie, estás aí? Dougie, E estás as amizades aí, máis valiosas. Dougie. Tiña que encontrar o portador da febre antes de que se producise unha mutación. Se era capaz de atopalo. Un premio o máis alucinante do Alpendre 54. Ah, ese premio é para min. Seguro saco de pulgas. Andarán buscando estatura. Elegancia. Raza. Innovación. O que queren é alguén guai de verdade. Ei, aprendesme iso, Colega, ser guai non se aprende, ou eso non és. Por que motivo non me deixaches entrar a min onta a noite? A min tampouco Antonte. Porque é o meu traballo. Ai, que terá es que que son ver? túa irmá. Este non entendeu nada. Dougie, esta noite quedas ti na porta. Descubrín un baile novo. Penso que é o que se chama Alucine Total. Mellor queda fora ti, home de coido. Pero eu quero bailar. Teño tanto que expresar dentro que vou estampar. A ver, meu, un porteiro exprésase non deixando entrar os que non están na onda. Ai, sí. Grazas polo consello. Ai, este non ten remedio. É a febre da discoteca! Rápido! O antídoto! Necesito música antiga e chocolate quente! Ei, non empurredes Cuidado máis. co que fas, Non cadeliño. me copia los pasos. Hai que ser descarada, porquiña. Quen me pechou no meu cuarto? Pero que pasa? Por que nos fan esperar? Abran dunha vez, vamos entrar. Veña, abride dunha vez, por favor. Benvidos todos. O club acaba de abrir as súas portas. Non sendo para ti, Dougie. Menea o rabo para o lado que non é. O que? Eu? Non podes falar de... Nin rabos enroscados, Poppy. A noite afro foi onte, Fris. Mulu, vaslle sacar un ollo a alguén con eses cornos. Nada de tatuaxes falsas, Buster. Pois quítanse a punto. A purpurina é un risco para a seguridade. Con ese sombreiro imposible, Rod. E Gilly, esa cinta da cabeza está pasadísima de moda. Non falarás en serio. Esforzádevos máis, xente. Teño que manter certo nivel. Temos que Temos que facer Como é que non nos deixa entrar? Eu son o tío máis alucinante que viu en toda a súa vida. E que podemos facer agora? Este sitio está así porque o fixemos nós. Non recordo verte subida a ningunha escada. E ti nunca habías entrar de non ser por min, porquiña. E agora podíamos estar todos dentro de non ser por Dumpster. Non é máis ca un bovino estúpido e celoso cheo de músculos. Ten ben a quen sair. Hey! Como puido? O meu mellor amigo na noite do alucine total. Nunca o vou superar. Non vos cheira a chocolate quente. Ah. Sí. É inconfundible.
Que ben. Hamster, venlle tomar un chocolate. Hoxe aprendín unha lección sobre a amizade. O poder e o exceso non mola. Si, o que te digas. Ocorreuseme unha idea, transformalo ao alpendre nun gimnasio exclusivo. Un adestramento para corpos esculturais. Para fortalecer os músculos. Vamos alá. Oi, perdoa. E resultou que a fonte da febre non era quen pensaba eu que era. Así que ese verán tocou máis darlles as pesas da batería.